Para Maribel, 10:30 da mañá, 25 grados. En Cangas está un mercadillo a tope. Que pasa aquí? Que hai que vir cedo, senón despois non aguantas o calor. Dentro de un pouco xa non hai que... Que non hai onde meterse. No. Como que vai para casa? Se son as 10:30 da mañá. Pero teño que ir á peluquería, teño que Que me dis? Vas a peluquería hoxe? Vou a poñer O guapo. calor que É fai. igual. Mira, ven para acá, ven. Espera, va. Faime aquí un unboxing que chaman a isto. Unha camiseta. Unha camiseta. Un vestido. Oi, porque vexo que usted está aquí plantado no medio do mercadillo sin moverse. Estou esperando pola paisana. Maribel, que veña un pouco obrigada para estar en Cangas. Vienes maravillosa. Pero non me digas eso, que si non che compro nada. Maravillosa, pero te falta el chal. Aí, vamos, búscame algo. Ora para fora, Maribel para dentro. Que máis ten? Oi, os tremendo. De onde sodes vos? Da Coruña. De Coruña. De Tui. De Coruña tú hai comunicación. De Vigo. Sodes de Vigo, estades de veraneo, estades de mercadilleo. Os viñemos aquí dar unha voltiña. De Gran Canaria. De Gran Canaria, viñestes buscando sol, claro. Porque usted é de aquí de Cangas? Eu son de Moaña. De Moaña, bueno, veo aquí a beira. Estamos ao lado. E a playa, onde Moaña vai a playa, Moaña ou a Cangas? A Moaña. Pero está no mercadillo en Cangas. Que tal por aquí? Hai nos bonitos ou non nos hai bonitos? Bueno, hai de todo. Hai un pouco de todo. Calme, pensas que me iría ben para mí? Pero que tamén tes que ver o que che guste a ti, filha. Que a mí gustame todo. Eu son de bodente. En serio has probado un bikini aquí no medio do mercadillo? Que me mira. Esa é unha No me táctica mira moi nadie. profesional. Me mira nadie. A ver, sácame. Ciruelas. Ai, Ciro, estas son as miñas favoritas. Eres unha Sí, dame damos, dale Tra- unha. Dous euros. Ajá. O plan é ir a comer, a descansar e a bañarme. Y desde Son en la la playa. playita. Sí. Y algo así de buen De comer, picoteo, sí. Disfrutar del mercadillo. mercadillo, buen comer, Buen comer, por supuestísimo. Y Playa. Playita. Se encontramos a alguén nos invita a comer ao restaurante, aceptamos. Mejor aínda. ainda, si o atopades, avisádeme. Somos 4 para comer, vale? A ver la joya. Hemos comprado unos pendientes. Ay, mira qué monos. Tomate. É tomate. Pero o sol galego é diferente. Sí, sí, A que sí? E as playas galegas tamén. Únicas. Todas únicas. bonitas, eh? Galicia calidade.